O sector bateiro retoma a actividade despois do último episodio de toxinas. A aparición de patexos, unha nova praga, volve a golpear os profesionais mentres intentan recuperar a súa actividade. O 2026 está a ser complicado para o sector bateiro. A mortaldade do mexillón polo incremento da salinidade das augas foi o primeiro golpe que recibiron os profesionais, pero non o único. A toxina obrigou a pechar a extracción durante máis de mes e medio e agora unha praga a dos patexos vén de poñer en xaque a produción. Os bateiros comezan a recuperar a actividade pouco a pouco. Ahora mismo estamos, digamos, recuperando, iniciando campaña, non? Porque, vamos a ver, viñamos dun xerre de toxinas onde ainda non abriron de todos os polígonos cantos estaban cerrados, porque pechamos todos, por suposto. E claro, ahora hai que recuperarse deso, non podes abrir mercado sin ter todo máis ou menos aberto e garantizar un produto, non? Que pudera volver a cerrar. Entón, eso, estáse agora iniciando o mercado, tamén está empezando a abrir o que o cocederos, porque claro, empeza agora a época deso mismo, mas está o mexillón ahora mismo collendo carne, digamos. Ven tamén dun proceso de desove, haberá un mes ou así. Entonces, claro, aí tamén disminuiu un pouquiño o que é o seu rendemento, non? Elban apunta que normalmente se abriría a campaña unhas semanas antes, pero todo se alongou no tempo pola chegada da toxina. Ademais, perdeuse moita cría por mor dunha nova praga, a dos patexos. Pareceu haber algo máis dun mes xa pola zona da ría de Muros onde máis, sei que no sur tamén algo, aquí tamén houbo bastante. Nada, o patexo é un pateiriño, como un cangrexo, que o que se dedica é a comer a cría, como a cría. Igual co sargo, igual que o peixe porco tamén hai bastante dese. E claro, a ver, non axuda. Eu sei que en Muros había pero asentos, cordas, pero barridas de arriba a baixo. E, bueno, iso, pues, por suposto, na produción do ano que ven non axuda. Pero, bueno, esperemos que vai indo a menos. Especie que pensa puido aparecer polo cambio de temperatura das augas. Erbón espera que se atopen solucións, xa que afirma que é o terceiro mazazo que sofre o sector no que vai de ano. Primeiro foron a principios de ano, febreiro, aquela auga dulce tan forte que houbo, onde nos, pues perdemos un pouquiño dentro da ría, sobre todo 2-3 metros ben de corda, fora cría ou fora mexillón de sacar. Iso, por suposto, morreu, non hai máis. E despois faltou, a cría houbo como unha merma desa mesma cría, non? A posteriori, que é febreiro, marzo, pois había moi pouca densidade nas rochas, non? Que ese foi o motivo precisamente de pedirlle o mes de junio a maiores á Consellería do Mar, que tamén se nos dou, porque claro, non daba a cría para tal. Estes días de traballo están a ir pouco a pouco, segundo afirma, xa que os cocederos comezan agora a abrir. Na ría de Arousa só xe son 2.000 bateas, 2.200, é igual. Somos moitos a sacar e todos a vez non podemos, lógicamente, non? E claro, eses meses que estudamos pechados, mes e pico ou así, pois claro que perdemos de vender, por suposto. Pouco a pouco, sempre vas sacando, vas tal, pero iso fixonos dar un pasiño atrás e agora iso hai que recuperalo, por suposto. Pouco a pouco, mas, bueno, o mexillón, xa che digo, cando empezou a abrir, xusto coincidiu cun momento de desove, xusto adelgazou, e iso, obviamente, delgado para o mercado non podes mandar. Bueno, xa non cho queren, pero está claro que non vas a mandar, porque non vas vender cunchas. Entonces, bueno, pues, todo leva a seu proceso e, por desgracia, vai un pouco lento, pero, bueno, esperando. Tamén hai boas novas, xa que hai zonas nas que o rendemento do mexillón está a ser maior. Fora da ría eu penso que andaba, se non me equivoco, nun 22% de carne, o sea, está recuperando a carne, por suposto. A toxina, sí que a toxina non deixa de ser un alimento, vale, unha microalga. Entonces, debería estar máis gordo. Que pasa? Que houve un desove. Por qué? Polo cambio de temperaturas. Entonces, bueno, aí xogamos, que non xogamos nós, xoga o media a naturaleza. E nada, pero sí, eu penso que non vamos ao mellor ter tanta produción, sobre todo en interior da ría, onde certamente perderon un par de metros de corda, son kilos, claro que son kilos, pero considero que o tamaño que alcanzou, polo menos de momento polo que se está vendo, si colle a carne que ten que coller, pode ser un ano bastante bo. Si se mantén e non pasa nada máis. A mortalidade de comezos de ano, a toxina e a chegada dos patexos tamén afectan a produción do próximo 2027.
a ver, todo o que che afectou este ano vai afectar no ano que ven, porque a cría deste ano monta do ano que ven, o sea, nós non estamos recollendo para este ano. A ti o que che morreu este ano foi a produción, pero tamén a semente que tes que ter para o ano que ven. Entonces, a masa interior da ría foron máis afectados, algún púdose repoñer, porque xa che digo, como se ampliou o plazo este de hasta xuño, pois puderon meter unha pouca máis cría que se vai a retrasar no crecemento, o sea, vai vir un pouco máis tarde, está claro, porque está, digamos, fora de época, digámoslo así, pero mellor que nada, ainda que viña un pouco máis tarde, polo menos ter as bateas vacías non poden estar, está claro. Agarda que este 2026 se manteña a actividade e os profesionais poidan volver ao mar coa normalidade doutros anos.